As diversas iniciativas de dinamización anunciadas xa no marco da campaña Comparte Nadal súmase unha extensa oferta de lecer que fará da Pobra nestas datas un auténtico fervedoiro cultural. Destacan os espectáculos de animación itinerante que percorrerán as rúas entre o 22 de decembro e o 4 de xaneiro. Que son uns grandes espectáculos para todas as idades, para os máis pequenos e para os non tan pequenos. Son espectáculos de compañías moi boas e que creo que vai a chamar moito a atención e que van a gustar, non? Arrancarán o 22 de decembro, son todos na rúa, arrancan con Bastóns de Caramelo, da compañía de Barafunda, logo temos a Duendes Locos, de Sarao, tamén de Barafunda tamén temos os Osos Panda, logo temos a Troula, que é unha compañía que encanta, co séquito branco do Carteiro Real, e tamén teremos os Traviesos de Sarao. Entonces, nada, todos eles son moi bonitos, moi chamativos, e seguro que van a animar moito a Pobra do Caramiñal. A Pobra recupera tamén este ano a tradición das panxoliñas con varios coros que cantarán por distintos espazos da vila. Pois vamos contar con coros que van a estar na rúa o día 26, o coro Pícolo, dirixido nesta ocasión por Narci Rodríguez e que van a estar pois cantando ao longo das rúas do centro do que é da nosa vila. E o día 3 de xaneiro pois tamén contaremos co coro das amas de casa e que aquí pois mandarlle un agarimoso saúdo a esta asociación porque estamos orgullosísimos das asociacións do noso concello e moi especialmente das amas de casa nesta ocasión porque compartiron con nós todo o espírito de Nadal dende o primeiro momento e elas participaron na elaboración da decoración de Nadal como pode ser do fogar de Nadal. Precisamente nese fogar de Nadal habilitado na Oficina de Turismo terán lugar a maior parte dos obradoiros e actividades dirixidos aos máis cativos, que recibirán tamén nestas datas a visita do apalpador, Papá Noel e os Reis Magos. Os maiores terán tamén o seu espazo de lecer coa sesión especial de tardes de baile, o día 23 no Centro Sociocomunitario.